Aumenta o consumo de cocidos, callos, fabada, lentejas, máis todo de puchero e de cuchara. O cocido e os callos. Cocido, callos ou caldo é o primeiro que se lleven a cabeza a maioría cando preguntamos pola comida de outono, pero hai moitas máis opcións para quentar o corpo cando empezan a baixar as temperaturas. Carlos. Cambia o tempo, chega o frío, cambiamos o armario, pero tamén o que comemos. Viñemos ao mercado a buscar eses ingredientes tradicionais para preparar, por exemplo, un cocido, pero tamén imos descubrir que hai pratos quentes que nos poden sorprender. Que temos aquí, Ángel? Pois temos uns berberechos con uns mexillóns con unhas patatiñas, un plato que non facemos todos os días. E estes platiños, pois, nada, elaborámolos aquí ao momento, na plaza, compramos o produto todo aquí, e realmente decidimos aquí ao momento de ver o produto, decidímolo aquí na plaza, porque xa sabemos que os mercados é onde mellor podemos comprar. É rico. Rico, moi rico, además ten o sabor de fresquiño. Está buenísimo también, además lo que decía él, que no echaba sal, pero es que tampoco le hace falta. Un guiso, unha caldereta de peixe con marisco nunha cazuela de barro, iso aguanta o frío, pero ben. Pero para pescado, rapante, moi frescos. Con peixe de roca, con salmonete, con cabracho, algún martiño. Cuando iría frío como hoy, bueno, pues vendría a la plaza y me compraría un trocito de costilla, unos huesos de Shan, un poquito de panceta y, como no decirlo, también un poquito de verdura, porque si no el cocido, si no tiene verdura, nada. Tes navicol, tes grelos, tes repolo, así grandes destes, así destes, ou desta da de Corón, que é a máis rica de todas.